Eu non sei se che dixen, pero eu traballei como, bueno, como policía local no Concello de Valga, non? Nas forzas de seguridade de Valga. Ti se vas a Valga e preguntas por candas, non te fíes do que din, non? Pois dunha vez, tal, estábamos por aí, saímos, había un control de alcoholemia, soplei no alcoholímetro e tal, din un pouco de máis, non? E claro, subiu o vídeo a internet, e fixose virar e todo. E a miña nai, que estaba cansada de que estivera na casa, pois, me apuntoume aquí esta historia e a ver que pasa. Outra cousa así que me gusta moito, que me encanta, o Real Madrid. Pois é a festa a diario, luns, martes, mércores e así sucesivamente. Roberto Vilar, se estás vendo isto, podes levarme ao Land Rover que vou encantadísimo, non hai ningún tipo de problema.